O Concello de Ribeira remata a compra das parcelas na Pobra para o futuro polígono industrial. Os empresarios locais apuntan que a comezos do 2026 teñense que definir máis aspectos para que o proxecto sexa unha realidade. O mes de novembro rematou con boas novas para Ribeira. O Concello culminou o proceso de compra das parcelas da Pobra pendentes que van a formar parte do novo polígono industrial, último paso no que o goberno ribeirense investiu un importe total de 39.754 euros. Outro dos obxectivos que nos marcamos nada máis entrar no goberno, esos primeiros días deste novo goberno, pois mantivemos unha estreita unha xuntanza co que foi a Asociación de Empresarios, na que nos comprometemos a que as dúas parcelas que faltaban para conquerir pois todos esos terreos dispoñibles para levar a cabo o polígono industrial, futuro polígono industrial de Ribeira, pois estarían compradas, estarían pois xa sendo parte do patrimonio do Concello de Ribeira no mes de novembro. San Pedro celebrou que coa compra da segunda parcela formalizada o pasado venres avánzase no novo polígono industrial ribeirense. Unha infraestrutura, un proxecto estratégico que é pois de vital importancia para nós, no que levamos insistindo, pois non só na anterior legislatura, sino durante todo este tempo no que estivemos pois no outro lado do goberno e que puxemos pois especial interese en que se fixese un seguimento explícito e continuo do que eran pois todos esos pasos a seguir que levaban tanto tempo paralizados. Unhas parcelas que, como a maioría coñecedes, pois levan prácticamente non sei se 2 anos, pero levan moito máis de un ano pois pendentes de poder proceder á súa compra. Podemos dicir pois que nestos primeiros 50 días de goberno foron compradas esas parcelas. O presidente da Asociación de Empresarios de Ribeira, Francisco Martínez, e impulsora deste proxecto, agradeceu o traballo impulsado polo goberno local, pola alcaldesa e o tenente de alcalde para avanzar nesta iniciativa que definiu de clave para o municipio. Que nós xa o primer día de toma de posición da nova alcaldesa, pois xa foi unha proposta que lle dixemos que tiñan que levar a cabo, non? Eu, por outra parte, tamén quero darlle as gracias aos titulares da parcela, en este caso da Puebla, que desde que se iniciamos en abril do ano pasado as conversacións con eles, que fomos nosos que realmente levamos a cabo esas conversacións e esa venta, pois incluso que eu estuve na firma ante notario con estes de Puebla, agradecerlle a súa implicación con nós, que desde un principio sempre estuveron a favor de que nós pudéramos adquirir esas parcelas para que o polígono fora para adiante. Apunta que agora o seguinte paso a dar é sacar o proxecto a licitación. Que esperemos agora xa en breve pois teña noticias, non? Sabemos que é unha obra que estuvo parada, en este sentido podese decir que estuvo parada, non se levou adiante porque non quixeron comprar esas parcelas nas que vales xa. Eu teño autorización para falar en nombre dos propietarios da Puebla de que xa en diciembre do ano pasado xa se podían comprar. En ese sentido, pois vamos con uns meses bastante largos de retraso, pero hai que ser positivos e que agora a Xunta se implique, que vai para diante cos convenios, que vai para diante cas palabras e cos acuerdos que nos trasladaron a nós en reunións que tivemos tanto con Presidencia como con Vicepresidencia, ca Conselleira de Industria, para poder ser efectivo este polígono tan necesario para Ribeira. Ademais, solicitou unha reunión co presidente da Deputación, Valentín González Formoso, para tratar o tema da estrada e outras cuestións vencelladas ao futuro polígono. Martínez sinala que a principios deste 2026 xa hai que ter pechados os seguintes pasos a dar. Pero non podemos estar buscando se buscar financiamento, se depende de unha administración, se depende de outra. Sabemos que a obra é unha obra municipal, é complexo para o ayuntamiento, pero sabemos que hai disposición de empresarios para poder solicitar e comprar o suelo industrial. En ese sentido temos que ir para adiante, temos que luchar, temos que intentar, como dicía antes, que os acuerdos que hai con Presidencia e Vicepresidencia se cumplan, que a Consellería igual, e en ese sentido somos positivos porque vemos que tamén este novo goberno pois está impulsando para que realmente eso sea unha realidade. En eso estaremos nós ao lado deles, no que necesiten, e, como digo eu, en vistas de medio ano do 2026, algo definido temos que ter, senón, eu penso que xa deberíanos de deixar este proxecto, pero esperemos que non. O proxecto está actualizado e quedaría por concretar o prezo. Está a un precio de 12.400.000 desde o 2023. Eu penso que o primeiro que hai que mirar actualizar os precios e despois sobre os precios basarnos en como pode salir o metro cuadrado. Esa é unha cousa
que ten que facer, eu penso, co Concello, establecer os prezos definidos para poder elaborar o precio de metro cuadrado, non? Pero en eso está as implicacións da Administración, neste caso da Xunta de Galicia, que, como ben digo, pois xa temos compromisos asumidos con eles, que a día de hoxe, pois esperemos que sea unha realidade. Estamos falando de 165.000, que estaban solicitados máis de 120.000, no que hai que darlle unha volta para que ahora tamén os empresarios vexan que isto vai para adiante e se impliquen, digamos, en aportar a demanda de suelo que realmente necesitan. Os últimos datos que teñen da demanda de chan industrial son do 2023 e 2024, información que teñen que actualizar para coñecer a realidade máis inmediata.